Saúdos, como están? A reforma da Praza de Abastos estará rematada en novembro de 2013. É o prazo que daba esta mañá o alcalde, que quixo coñecer in situ como marchan as obras do mercado. Fixo nunha visita na que Ángel Currás estivo acompañado pola directora xeral de Comercio da Xunta, Nava Castro, e polas concelleiras Reyes Leis e María Pardo. Alí o rexedor confirmou tamén que nas próximas semanas comezarán os traballos para instalar o ascensor que vai comunicar a praza ca Rúa de Virxe da Cerca. O alcalde Ángel Currás, a directora xeral de Comercio Nava Castro e as concelleiras de Comercio e Urbanismo Reyes Leis e María Pardo, respectivamente, achegáronse hoxe á Praza de Abastos para comprobar in situ como marcha a reforma do mercado. Unha vez cambiadas as cubertas das naves, nas vindeiras semanas toca iniciar o soterramento do transformador de Fenosa e instalar o ascensor que comunicará o recinto con Virxe da Cerca. Precisamente como iniciase xa as obras porque queremos facelo sin que haxa actividade escolar. Eso vai a permitir precisamente estos meses de verán. De outra maneira sería moito máis complexo pola circulación dos autobuses escolares. Eu creo que en principio non se vai a cortar totalmente a rúa, sino que se vai a facer compatible as obras que a circulación pola Virxe da Cerca. En calquer caso, é posible que necesite cortarse parte de algún carril desa mesma rúa. As obras, que finalizarán en novembro de 2013, prevén ademais a reforma de varias naves. Unha delas será a 5, na que o Concello quere crear un espazo de enogastronomía chamado a ser un referente en Compostela. Vai ser un referente gastronómico na cidade, estamos a traballar moito nese proxecto conxuntamente ca Xunta de Galicia, que é a Dirección Xeral de Comercio, Centro Superior de Hostelería de Galicia, incluso a Academia Galega de Gastronomía tamén está a participar no proxecto, porque nos parecía realmente moi interesante para a cidade e queríamos facelo ben, non? Esa concurso seguramente a finais de brao, e tenemos aí pois, unha posibilidade de ter uns 10, 12 locais de tapas, pinchos e demais que se podan ter pois, un servicio na cidade, que podan facer o mellor da demostración da gastronomía da cidade. As obras da Praza de Abastos, que se iniciaron en abril do ano pasado, contan cun orzamento de 5,1 millóns de euros. Desa cifra, o Estado aporta o 51%, a Xunta o 23% e o Concello o 27%. A da Praza de Abastos non era a única visita que facía hoxe o alcalde nun día bastante movido para el. Ángel Currás cumpriu a súa palabra e achegouse esta mañá ata os barrios de Pontepedriña e de Sar. No primeiro recolleu as queixas dos veciños sobre a ubicación dunha parada de autobús. Xa en Sar comprometeuse a limpar os cauces do río Sar. Aínda que apretaba o calor, o alcalde foi hoxe visitar o barrio de Pontepedriña, cumprindo así o seu compromiso cos veciños. A principal preocupación destes residentes ten que ver ca ubicación da parada do autobús, que se desprazou 200 metros para a incomodidade das persoas de máis idade. Este cambio de emprazamento non foi a única suxestión que lle achegaron a Ángel Currás. Está un parque infantil por donde pasa o tráfico, non? Entón, nós o que pretendíamos, vamos a tratar co concelleiro de tráfico, é un cambio de dirección, un cambio de sentido de tráfico para protexer un pouco o que é o parque infantil. Logo de pasar por Pontepedriña, o alcalde e os concelleiros que o acompañaban achegáronse a Tasar. Alí os veciños tiñan queixas polo mal estado no que se atopa o río o seu paso polo barrio. Currás comprometeuse a actuar ca maior celeridade posible unha vez se pida o permiso necesario a Augas de Galicia. Temos que ter autorización para poder entrar aí. Si que convinte que ao redor da ponte de Sar sea decente eso e poidamos ter un entorno do río menos degradado do que está. O alcalde agarda que tras esta actuación se volva a ver o cauce do río e que a última vez que se acometeu unha limpeza das marches do Sar o seu paso polo barrio foi no ano 2005. E mentres no Pazo de Raxoi, o PSOE anunciaba que vai solicitar a creación dunha comisión específica para analizar a incidencia que terá no comercio de Santiago o decreto das medidas de estabilidade orzamentaria que vén de publicar o Boletín Oficial do Estado. Como saben, os recortes aprobados polo Consello de Ministros o pasado venres engadíronse outras medidas, entre elas unha maior liberalización dos horarios comerciais. Segundo o BOE, os establecementos poderán estar abertos un mínimo de 90 horas semanais fronte ao máximo de 72 que rexía a toda agora, e ata 16 domingos e festivos ao ano, o dobre que na actualidade. Para os socialistas composteláns, estas normas terán consecuencias devastadoras.
O voceiro do PSOE foi hoxe moi crítico cas medidas de estabilidade orzamentaria aprobadas polo Goberno e publicadas o sábado no Boletín Oficial do Estado. Xosé Sánchez Bugallo rexeitou novamente a suba do IBE, a suspensión da paga extra de Nadal dos funcionarios e os recortes en materia de dependencia, pero, sobre todo, amosou a súa preocupación polas medidas que lle afectan ao comercio. O concelleiro socialista lembrou que o texto do BOE aumenta ata un mínimo de 90 horas semanais o horario dos establecementos e permite a súa apertura ata 16 domingos e festivos ao ano. Sánchez Bugallo entende que as consecuencias para o pequeno comercio de Santiago poden ser devastadoras. Que de entrada vai ser demoledor. Se o comercio local que se podía queixar da competencia de outros centros comerciales máis especializados, indudablemente isto supón un volco moi importante. 90 horas á semana son máis de 2 xornadas laborales. Para poder abrir 90 horas á semana, obrigaría que o comercio teña duplicada a súa plantilla. Ademais, Compostela podería acollerse a unha maior liberalización se a Xunta decide incluíla no réxime de cidades turísticas. Sánchez Bugallo pediu a creación dunha comisión específica para que avalíe a incidencia desta normativa na capital galega, porque entende que só o futuro centro comercial das Cancelas se vai ver beneficiado por esta legislación. Por iso, o edil socialista fixo un chamamento á implicación das asociacións de comerciantes neste asunto. Xa noutra orde de cousas, Sánchez Bugallo anunciou que o PSOE levará ao próximo pleno unha moción para preguntar pola duplicación da P9, unha actuación aprobada polo Goberno en novembro, pero da que nada máis se soubo. Non será esta a única moción que leve o PSOE ao próximo pleno. O concelleiro Francisco Reyes presentou outra proposta na que os socialistas reclaman o inicio das obras do Centro de Saúde de Conxo. Fano despois de que o Consello da Xunta non o incluirá na lista de ambulatorios que se van construir próximamente, en a que si aparece o de Galeras. O edil entende que hai moitos motivos que xustifican a licitación do Centro de Conxo, empezando porque foi un compromiso ca cidade de Santiago que ven xa da Xunta bipartita. Ademais, entende que as obras do ambulatorio serían un revulsivo para o sector da construción en Santiago. Xa dende o punto de vista asistencial, Francisco Reyes explica que o Centro de Saúde atendería unha poboación de 15.000 persoas, o que supón preto de 130.000 consultas ao ano. Especial importancia ten pro edil que non se perdan as 4 consultas de fisioterapia proxectadas no ambulatorio. A vida conta de que Santiago é a cidade galega con máis lista de espera para a rehabilitación. Toda Galicia esperan algo máis de 5.000 pacientes por unha consulta de fisioterapia de rehabilitación e en Santiago esperan unos 1.063 habitantes. Además, tenemos el tiempo de espera en consulta de rehabilitación más importante de toda la provincia de La Coruña. Tenemos el doble de pacientes esperando que Coruña, tenemos el doble de pacientes esperando que en Ferrol y estamos esperando más que en Coruña, que en Ferrol y que la media de la Comunidad Autónoma de Galicia por esas consultas de rehabilitación que, insisto, son importantes. E tamén o BNG presentou hoxe 2 mocións que vai levar ao próximo pleno. Unha delas ten que ver co aumento da emigración xuvenil derivado da crise económica e a outra ca reforma do réxime local que vende ser aprobada no Consello de Ministros. O BNG demandou hoxe a posta en marcha dun plan de emprego xuvenil no que estean implicadas as diferentes administracións, as empresas e os sindicatos. O obxectivo, frear o fenómeno de emigración xuvenil asociada á crise económica e que no que vai de ano supuxo que preto de 41.000 mozos españois marcharan a outros países, un 44% máis que no mesmo período de 2011. En canto a Santiago, e segundo explicou o voceiro nacionalista, os últimos datos falan da emigración de 1.700 rapaces no último ano. Rubén Cela advirte das consecuencias sociais, pero tamén económicas deste fenómeno. Que se está a marchar por xente tremendamente preparada, que cos cartos públicos, cos impostos de todos e de todas se pagou a súa formación, pero cando xera valor, cando crea plusvalía, está facendo noutras partes que non investiron precisamente na súa formación. Hai que ter en conta que isto ten unhas repercusións no ámbito demográfico evidentes.
O BNG levará este asunto ao próximo pleno da corporación, no que tamén pedirá que o Concello se posicione sobre as reformas aprobadas polo último Consello de Ministros que lle afecten as administracións locais. Entre elas, Rubén Cela citou a reducción do número de concelleiros, que di o voceiro nacionalista non está xustificada por motivos económicos. Que é un intento que non ten unha vinculación directa á situación económica das arcas públicas, sino que ten unha motivación última que é reducir a pluralidade política no ámbito municipal e que forzas alternativas ou que o bipartidismo imperante no conxunto do Estado teñan menor representatividade. Ademais, Rubén Cela está convencido de que os recortes que llevan ser aplicados á administración pública non farán máis que agravar os problemas de financiamento que xa teñen os concellos. Achegámoslle xa algunhas suxestións para o seu tempo libre na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá seguiremos baixo influencia das altas presións, de xeito que os ceos estarán prácticamente despexados en toda Galicia. Os ventos soprarán frouxos do norte e noroeste e as temperaturas comezarán a descender, sobre todo no litoral norte. No xoves os ceos estarán cubertos no terzo norte e pouco anubrados no resto de Galicia. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas irán en moderado descenso. Para o venres agárdanse ceos con intervalos de nubes medias e altas en xeral e ventos frouxos de compoñente norte. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas manteránse sen cambios significativos. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos de nubes baixas pola mañá e despexados a medida que avanza a xornada. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios significativos, pero as máximas irán en moderado descenso. O vento será frouxo do norte durante o día e do nordés pola noite. Os ceos estarán pouco anubrados nos xoves con algunha nube alta durante as horas centrais do día. O vento será frouxo do norte e as temperaturas baixarán de xeito moderado. O venres os ceos alternarán nubes e claros con menos nubes pola mañá. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo do norte pola mañá e moderado do noroeste pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro. Hoxe conversamos con Camilo Nogueira, non se movan.